Son Marcos Estévez, enxeñeiro forestal e propietario de Amonte. As persoas do equipo damos servizos para a xestión agroforestal con foco na certificación de produtos como a madeira ou a castaña. E somos especialistas en servizos dos ecosistemas, mantemento do carbono na madeira, no mato e no solo, mellora da capacidade das concas hidrolóxicas para suministrar auga de calidade, así como a conservación e restauración da biodiversidade. Centrámonos nas persoas e nas entidades involucradas na xestión, e nas empresas de onte, hoxe e mañá. Usamos a ciencia e a técnica cunha perspectiva flexible e achegada ao terreo e á realidade. Por exemplo, traballamos moito no cumprimento da certificación forestal de FSC e PEF e nos regulamentos europeos da madeira ou contra a deforestación. Eliximos o coworking da Proa para arrancar a monte porque, traballando con multinacionais, con PEMES e con administracións públicas, temos claro que intercambiar experiencia e coñecemento con outras persoas emprendedoras con perspectivas distintas apórtanos valor. Para nós é fundamental aliñar co cliente o foco e o resultado, que haxa unha satisfacción mutua do promotor e de Amonte, e iso pasa por ter unha rentabilidade prevista, e sentir que a atención e o esforzo que dedicamos entrega ao cliente a solución que realmente precisa e lle é útil agora e no futuro. Pedíronme que falase dun libro que para min é importante, que me gustou especialmente, elixín Memorial do Convento, de José Saramago. Tamén en inglés titúlase Baltasar e Brimunda, se lembro ben. É unha historia do estilo de Saramago, moi onírica, que mestura maxia con traballo e crítica social. Para min o máis bonito é como os dous, Blimunda, que ten ese toque máxico, esa percepción especial, apoia a Baltasar, que é un traballador resiliente e constante, e construen unha máquina de voar que é fundamental para facer o convento de Mafra, unha obra moi complexa.